Bebeto selou un partido inolvidable. O 5-0 do Deportivo Albacete será lembrado como aquela tarde de sol dun primeiro de outubro onde un xogador de aspecto fráxil estampou cinco alegrías sobre Riazor. Aconteceu nun partido de cordura. Toxa que Floro asinaron a paz despois do vento do verán arredor da Liga dos 22. Na trama do partido, Toxa que situou a Manjarín de carrileiro e deulle confianza a Rachenko no ataque. O igual que o mércores pasado, o ruso xogou con rapidez, buscou o gol ás bandas nesta primeira parte, máis escorado a dereita. Do Albacete agardábase a orde proverbial dos conxuntos de Floro que situarían o prezo da victoria moi caro. Pero o conxunto galego librou das preocupacións a Toxa moi rápido. No primeiro alento Deportivo tiña o cadeado da victoria. Un córner que botou Fran, unha extensión de Donato e a acrobacia xenial de Bebeto. Como contra o Albacete, os galegos fitaban o triunfo nunha xogada posiblemente ensaiada desde o recanto. O gol, por demais, modificou os plans de Floro porque se lesionou Tomás e tivo que ser relevado por José Ángel. Era o minuto 2 de partido, o 1-0. A rota da victoria estaba xa sinalada, pero a primeira metade que levou o mando do Deportivo foi perdendo fola a medida que caían os minutos. Con todos os galegos buscaron o gol, como na ocasión de Donato con apoio de Fran. Contaban as análises que o Albacete leva o perigo en Zalazar, nos disparos, que había que ter moita vista coas faltas. Zalazar disparou hoxe, pero sen precisión e cando foi preciso, apareceu a negra sombra de Canales. Os poucos sucedeu unha xogada especial, que naceu nun servicio preciso de Fran. Begristain percorreu o carreiro do 10. Pasou a Bebeto e o Baiano fallou. Nun acto desta caste, calquera dianteiro podería sementar de terra a súa moral. Bebeto, como xa sabemos, o susanou con 5 goles. Era o primeiro cuarto de hora de partido e daquela o Deportivo levaba o mando. As xogadas de gol eran todas sobre a porta de Marcos. Estaba moi activo Rachenko, incisiva media, e aquí o ruso intentou sorprender a Marcos. Bebeto este ano está moito máis afinado nos lanzamentos directos. É unha sorte que hai 7 días regalou un punto en Tenerife e hoxe disparou con moito tino. O colexiado Fernández Marín protestáronse varios lances, algunha xogada polémica como un acto de Alejandro sobre Fran. Pouco despois, Begiristain fixo unha sotana e un pase intelixentísimo sobre Bebeto, pero todo rematou nun insusto fora de xogo. Era a media hora de partido. A partir de entón, o Albacete comezou a aparecer e con perigo. Mesmo o empate puido pasar do terreo da especulación. Foi cando Canales demostrou a concentración nun disparo de Juli. Foi cando Sotero, un carrileiro que xogou hoxe case de extremo, retivo o alento dos siareiros deportivistas. O seu remate petou no madeiro. Fran xogou na primeira metade a dereita, manexou o equipo e a súa zurda puxo de novo un gol nas botas de Bebeto. E o último grolo futbolístico antes de visitar o bar foi de novo para Sotero, o xogador máis inquietante do conxunto de Floro, pero que sería sustituído na segunda metade. No descanso e mentre Saclac de Liaño reivindicaba a súa presencia na porta, hoxe non entrou na convocatoria, Mauro Silva preparaba o recambio. Floro meditaba como podería responder o seu equipo na segunda metade e comezou o Albacete presionando pero sen incisión. O Albacete é un equipo que mestura pingas de veteranía con moita mocidade. Unha xogada de Juli serviu para que Sotero rematase as mans
de Canales. O conxunto manchego demostró ata debacle final un gran sentido táctico, pero escasa profundidade. O xogo camiñaba daquela sen tensión. Toxa quixo erguela desde o banco. Aldana, un futbolista que entra moi metido no partido, e Mauro Silva sustituíron a Beguiristain e Rachenko. O debuxo entón do Deportivo situou a Donato máis arriba e a Mauro Silva na súa posición natural. Neste período, e a pesar da incerteza do empate, as oportunidades eran sobre a porta de Marcos. Riazor semellaba ter unha pendente cara a súa portería. Foi cando Bebeto puxo a Aldana un remate que petou no madeiro. O traballo ofensivo do Albacete careceu de chegada e despachouno con oficio a defensa experimentada do Deportivo, todo nun partido limpo, sen roces, e co contacto propio de quen se xoga os puntos. Daquela, a banda esquerda era o punto de ataque deportivista. Nando subiu moito máis neste período e gozou dunha boa oportunidade. Pero máis nidia e manifesta foi un remate difícil de Donato que tamén se foi o Carballo. Primeira xogada de Aldana, o rexeitamento da defensa e o remate de Donato. Ninguén daquela agardaba o que acontecería despois. O gol parecía negado para o Deportivo na tarde de hoxe. Mauro Silva xogou prácticamente todo este segundo tempo. Vai collendo ritmo. Mesmo saiu da posición de pivote para cortexar o gol. Ninguén daquela agardaba ese tanto, porque ás veces mesmo semellaba que os galegos non tiñan a mente clara ese camiño aberto que conduce o gol. Pero é que, de nacer nalgúnha parte, o tanto debería ser para o Deportivo, por ocasións, por disparo, por maior empuxe ofensivo. O reconto preocupante do Albacete rematou nun disparo de Zalazar, con moita dinamita, que atallou con efectividade Canales. Daquela, Floro xa buscara a carta do ataque con Skaiche Luque no campo. Entón, o centro do campo dos galegos foi superior. Entón, rompeuse o partido. Marcos xogou a inglesa, equivocouse no pase. Aldana quixo gol e o balón chegou a Bebeto. 2-0. Comezaba o recital. Minuto 38. Floro, moi atento ás innovacións, quere que os seus cérberos participen na construción. Marcos xoga ben cos pés, pero todos os porteiros teñen despistes. O partido, a partir daquel momento, converteuse nunha orxía de goles, nunha catarse. O tanto máis celebrado, máis espectacular, naceu dunha obra mestra de Manjarín. Un, dous, tres, os que lle saíron o paso, quedaron rotos pola velocidade e o regate do asturiano. O tanto de Bebeto. O gol fixo actuar rápido a memoria. Lembramos, Mundial do 86, Maradona, fontos ingleses, permitan a licencia. Despois, Jukić foi sustituído por Milovanovic. O xogador do Deportivo participou no cuarto tanto, tamén precioso. Vai nacer en Aldana. Toca Milovanovic, toca Mauro, Aldana e Bebeto. Xa é o delirio. É o cuarto tanto, minuto 42. Que podería pasar? O Baiano, que fallara na primeira metade un gol doado, ia aumentando a conta a forza de estar no lugar adecuado no momento preciso, que se ten dito tantas veces dos grandes arietes. E no minuto 45, a guinda. O postre. Fran vai iniciar unha apertura e Bebeto certifica desta volta noutra especialidade. Man a man fronte porteiro. O soñado polos cativos deportivistas. 5-0 e os cinco tantos de Bebeto.
O brasileiro sentenciaba a goleada nun partido que ninguén, nin el mesmo, esquecerá. Que tardó en llegar al segundo gol, vinieron todos seguidos, cinco tantos, cuatro deles en prácticamente 7 minutos. Tuve una oportunidad allí en el principio del partido, ¿no? Después de haber hecho un gol. Podría estar más tranquilo en la segunda parte, podría haber hecho los dos goles y ahí queda más tranquilo, ¿no? Pero no hizo gol, el sol está atrapando un poco también, ¿no? Mas gracias a Dios lo importante es siempre la victoria, ¿no? Batiches o teu récord de goles en un solo partido co Deportivo, algo que viñas tentando desde hai moito tempo. Esta temporada parece que todo se da ben, ¿no? Sí, yo pienso que se ve así. 5 goles en una liga como esta es muy difícil, ¿no? Yo agradezco seguro a mis compañeros, ¿no? ¿Alguna vez fixeras 5 goles en un partido anteriormente? Sí, más. 7 goles na época que yo jugaba en Flamengo, en Vasco también. Yo estoy muy contento pela victoria, ¿no? Na fin do partido, os adestradores asincerábanse. Toxa confesou que no descanso pensou en cambiar a Bebeto. Floro, pola súa banda, reconhecía a goleada. Incluso en el primeiro parte teño pensado de quitarlo. Pasou por mi cabeza que non sei se é a oportunidade perdido, en efecto, é un pouco queja un pouco de sol, non? Tampoco quiero que se diga que es lo que he tratado de argumentarle a mi portero, que por su fallo hemos perdido por 4-5-0, porque el Deportivo ha tenido posibilidades durante todo el encuentro de haber hecho esos 4-5 goles por superioridad contra nosotros. 1 de octubre, Deportivo 5, Albacete 0. Os galegos escapan do Real Madrid e cercan o Barça. 1 de octubre de 1995. 5 goles de Bebeto sobre Riazor. Quédense coa data. 4 de ellos en muy poco tiempo. Concretamente, 3 minutos y 20 segundos, si se descuenta el tiempo que se gastó en cada caso en abrazos, felicitaciones y en poner de nuevo el balón en juego. Es decir, volea, con el empeño. Media volea ahí. Que la verdad es que los dos hemos gustado a los dos goles, pero yo no sé, la verdad, no puedo optar para ninguno de los dos, no lo puedo separarlo. Este Robin reconozco que es muy estético, ¿sí? Porque esa postura es increíble. Quizás es una de las que mejor ejerce o hace Bebeto. Es un gol que da con el maravilloso prodigio de técnica de portero. Y estamos en, para mí, la jugada individual más importante de toda Europa, sin lugar a dudas. Manjarín. La verdad es que me hubiese dado la risa si tengo que empujar ese gol. A mí no. Como delantero, porque me Manjarín... Encantado, vamos. Tú estás encantado, seguro. Manjarín hace de todo. Se va hasta la cocina y le dice, toma, el pastel para ti, Bebeto. Increíble.